Hoxe exploraremos os mitos do amor, esas crenzas que ás veces distorsionan a nosa maneira de ver as relacións. É fundamental distinguir entre fantasía e realidade para poder construir un amor saudable e auténtico. Acompáñame a descubrir como desmantelar estes mitos e crear vínculos máis reais e conscientes. Os celos son unha mostra de amor? Obviamente non o son, senón que reflicten inseguridade e desconfianza. Xorden da idea de que o amor implica posesión, pero o amor implica liberdade e independencia. O amor todo pode? Esta idea é absurda, xa que te leva a pensar que o amor ten que ser perfecto só polo simple feito de quererse. O amor só funciona se existe boa comunicación, respecto e confianza. O verdadeiro amor non o perdoa nin o aguanta todo. As persoas cambian por amor? Outra das situacións máis vistas é a típica frase de «sei que non é bo para min, pero tamén sei que podo cambialo». Cambiar é unha decisión que só a persoa ten e pode decidir facelo ou non. Así que, por moito que lle queiras demostrar que o queres e que sempre estarás aí, non é suficiente, porque non está nas túas mans. O amor é prazer máis sofrimento. O amor é prazer e sufrimento. Se seguimos esa regra, entón iríamos ao punto de pensar que o verdadeiro amor sería o de Romeo e Xulieta, un amor condenado ao sufrimento. Debemos romper con esa crenza de que sufrir por amor é algo normal, porque non o é. O único que consegue é arruinar o teu benestar emocional, e debemos sair dese lugar canto antes. E para rematar, gustaríame decir que o amor non debería doer nin destruirnos. Ensináronos a confundir a intensidade co agarimo e os celos co interese, pero amar de verdade é elixir a liberdade, o respecto e a paz. Só cando entendamos que o amor non é posesión, senón acompañamento, poderemos construir relacións sanas e sen violencia.